Fervenza de Segade e Fábrica da Luz. Ao seu paso por Segade, o río Umia realiza un gran salto de 30 metros de altura sobre unha superficie rochosa, a cal podemos ver completamente pulida polo efecto de erosión continua ao longo dos anos. É un lugar coñecido como Fervenza de Segade. Con precaución, podemos descender ata a mesma canle do río e observar a magnífica paisaxe. No verán, a calma e o pouco caudal das augas crean unhas pozas, ideais para o baño e o mergullo. Mesmo ao lado podemos observar as ruínas da antiga central hidroeléctrica de Segade, vestixios das orixes da electricidade en Galicia. Aínda que xa en 1889 funcionaban unhas 16 centrais en todo o país. Esta central ofreceu os seus servizos durante máis de 50 anos, ata que Fenosa a cerrou en 1955. Hoxe, o municipio ten como obxectivo que este enclave se converta nunha zona de desenvolvemento turístico e un referente do turismo industrial da provincia.